Viñen á Universidade a Compostela, seguín falando galego como sempre, pero sí que no ensino universitario recibín máis críticas negativas por culpa de falar galego, como que se supuña que eu non iba a dar o nivel académico que se esperaba de min por falar galego. Consideraban que as compañeiras que falábamos galego e que facíamos as traducións ao galego en vez de ao castelán, non tiñamos o mesmo nivel de coñecemento das materias, neste caso o latín e grego clásico, que se esperaba ou que eles consideraban que tiñamos que ter. Outro dos espazos onde atopei atrancos foi nun conservatorio de música público, no que tamén foi parte do profesorado os que atacaron conscientemente, neste caso a min porque era a única da clase que falaba galego, pero a toda persona que falaba galego nas aulas, pois ríanse de nós, porque venís de pueblos, non sabéis falar español, estáis en unha ciudad, cambia de idioma. Eu creo que o que temos que facer é seguir falando galego sempre, con todo o mundo, falar ca xente máis nova, na rúa, nas festas, nas nosas redes sociais, donde sexa, nas administracións, no médico, con todo, seguir falando galego. Creo que a xente nova o que temos que facer é falar o galego sempre, con xente de todos os ámbitos e todas as xeracións. Hai xente de 16, 17 anos que non ten no seu entorno ninguén con quen compartir, facilitar estes espazos para que quen queira dar o paso poida facelo.